A estas horas, en directo, son as 12 da mañá e 40 minutos, imos ata o instituto. Non imos agora a estudiar, nós polo menos non, porque alí están os nenos e as nenas, pero no Instituto Blanco Amor, no Instituto de Vilaboa, de Cordeda, onte celebraban o Día Internacional da Muller e da Nena na Ciencia dun xeito moi especial. Recrearon pois un camarote da corbeta María Pita, da famosa expedición Balmis. E ademais foi un traballo no que participou, iba a decir medio instituto, pois ao mellor tres cuartos ou casi todo o instituto, entre varios departamentos, varios responsables, pois docentes, varios profes, e ademais tamén moitos alumnos e alumnas. Imos falar hoxe con Marta San Juan, que é a profesora de Bioloxía, e Isabel Aller, a responsable de Plástica, e tamén con algunhas alumnas do centro que participaron na iniciativa, que creo, ahora non lo van a confirmar, pois vai a tentar quedar como exposición permanente alo menos ata que remate o curso. Non lo van a contar e que merece a pena, nos parecía pois unha noticia moi como para sacar na radio, que merece a pena polo menos poñer en valor todo o esforzo que fixeron. Primeiro, saudamos ás profes, a Marta e Isabel, que tal? Moi bos días. Hola, día. A ver que se me cortou alguén aí. Con quen falo? Con Marta, non? Sí, hola, bo día. Vale, parece que se me cortou Isabel. Marta, contanos, mentres eu chamo Isabel, estamos en directo. Bueno, como xurdiu esta iniciativa exactamente? Como celebrastes onte ese día da muller e da nena na ciencia? Bueno, pois mira, nós dende hai 4 anos celebramos unha feira de ciencia na Semana da Muller e a Nena na Ciencia, que é 11 de febreiro. Pero este ano pensamos darlle unha volta, non facer o de todos os anos anteriores, e decidimos facer un proxecto interdisciplinar de centro que comezamos a traballar no mes de setembro, cando chegamos ao instituto. E nesta semana expuxemos na entrada do instituto, no vestíbulo, pois todos os produtos que foron saindo do traballo realizado polos distintos grupos de rapaces e rapazas cos seus profes, para que, bueno, amosalo a todos os demais e que eles mesmos explicaran en que consistiu este traballo durante estes primeiros meses en relación a expedición da varíola e a figura de Isabel Zendal. Bueno, o resultado deste, de momento, porque é un proxecto que esperamos rematar a final de curso, imos seguir traballando, o que fixemos ata o momento foi, o como ben dixeches, pois recrear a corbeta María Pita, con tres estancias, que é o camarote do capitán, a despensa e a enfermeiría, donde Isabel Zendal coidaría dos nenos que levaban a vacuna a América. E, bueno, hai un stand tamén que estuda e explica o sistema inmunitario, os instrumentos de navegación, actividades traballos de plástica, e información sobre todo o que foi a expedición da vacina, que, bueno, é un fito histórico, ademais de un fito científico, que moitos do noso alumnado non coñecía e que desta forma, un pouco máis orixinal, un pouco máis dinámica, pois intentamos estudar. Como xa che digo, isto vai a continuar ata final de curso, hai un grupo que está preparando unha obra de teatro, o alumnado en galego lee un libro que é Os nenos da variola, de María Solar, e no Club de Ciencia seguimos investigando sobre as formas de conservación de alimentos para as expedicións transoceánicas, e, bueno, moitas outras cousas relacionadas, xa che digo, con este tema. Por eso dicía eu, ahora explicabas todo eso, e que eso é un traballo tremendo na que participaste, eu decía, ti eres a profe de bioloxía, tamén temos a Isabel, que é a profe de plástica, bueno, medio cole, ou tres cuartos de cole participou ao final, non? Sí. Sí, varios departamentos. Participamos. Ah, yo non sei por qué hace. Sí, porque estades moi cerca cos móviles, as dúas, unha da outra. É por eso. Vamos, uno. Te parece se apagamos un, Fran? Como? É que estamos na mesma estancia, apagamos un dos móviles. Bueno, pois vale, o compartides así, claro. E cal ides a apagar? Aí está, xa está, o de Isabel. Seguimos co de Marta. Esto é riguroso Sí, bueno, directo, señoras e señores. Trabajamos varios departamentos, tecnología, lingua galega, historia, francés, bueno, con muchas aportaciones. Y luego también todos los profesores, de alguna manera, también nos han ayudado. Porque, bueno, una cosa era crear los decorados, ¿no? Pero después nos hacía falta atrezo y entonces, bueno, pues pusimos un mensaje y la verdad es que todo el mundo está aportando cosas. Y de hecho, ahora que está montado, la gente lo ve y dice, ay, pues yo tengo, porque, bueno, van surgiendo ideas, lo que decía Marta, ¿no? Que esto es un proyecto que sigue vivo y seguimos haciendo cosas, ¿no? Y eso, entramos por la puerta y se nos ocurren cosas nuevas, profes que nos dicen, ah, pues tengo tal cosa que puedo traer, bueno entonces la verdad que estamos muy satisfechos. E aparte que conmemorades pois, esa expedición tan especial na que precisamente co gallo de que onte era o día mundial, o día internacional da muller e das nenas na ciencia, a expedición Balmis ten un pouco deso a primeira muller considerada a primeira enfermeira da historia era unha muller, Isabel Zendal, non? Sí, efectivamente. Quero comentar tamén que a figura de Isabel Zendal traballámola previamente a esta semana cun taller organizado pola Biblioteca do Centro en colaboración coa Facultade de Ciencias da Educación da Universidade da Coruña, en donde tivemos un taller no que participaron pais, alumnado e profesorado en torno a esta figura, non? A figura de Isabel Zendal, reivindicando un pouco o papel das mulleres na ciencia a través dela e, bueno, buscando esa forma de salientar unha figura esquecida. Temos outra muller que tamén é moi descoñecida desta expedición, que tivo algo de relación porque está detrás da vacina da varíola, que é Mary Montagu, unha muller, bueno, unha noble inglesa, pero como dicía Isabel, esto como vai a continuar, o 8 de marzo, que como sabemos todos, pois se conmemora o Día Internacional da Muller, imos volver a traballar este tema, imos volver a falar sobre Isabel Zendal, pero xa máis profundamente, reivindicar tamén a figura de Mary Montagu, e, bueno, o que xorda de aquí en diante, pois nunca o sabemos, porque xa che digo, o que dicía Isabel, esto está sendo tan dinámico que sabemos como empezamos, pero como imos acabar non o sabemos. E xa que falamos do papel das mulleres e das nenas e das mulleres adultas na ciencia, como vedes a tendencia do alumnado feminino que hai no instituto de cara, sempre que pulsades, imagino, de vez en cando o futuro, por onde queren, van os tiros, por onde queren estudiar, hai moita vocación científica entre o alumnado feminino do centro? Mira, sorprendentemente, estamos vendo unha tendencia que ademais temos comentado con compañeros de outros centros, que non é solo que pase no noso, e é que cada vez hai menos alumnado de ciencia e máis alumnado que vai a facer, bueno, as ramas, por exemplo, de bacharelato relacionadas cas humanidades ou ca economía ou a tecnoloxía, non? E esa é unha tendencia que levamos vendo uns anos e que, claro, nos preocupa porque parece que hai unha crise generalizada de vocación científica no ámbito das ciencias da saúde. En cuanto a mulleres, sí que aquí temos máis rapazas, probablemente que rapaces, que tenden a esa rama, non, de ciencias da saúde. Pero é certo que nas ramas tecnolóxicas sigue sendo maioritariamente un mundo masculino. Nós dentro do instituto intentamos potenciar as vocacións científicas femininas. O noso club de ciencia ten bueno, ese obxectivo tamén, non, de achegar a ciencia sobre todo ás rapazas do centro, inda que temos, por suposto, rapaces e rapazas. E pódoche comentar que en concreto este ano fixemos co alumnado de primeiro de bacharelato en bioloxía unha xornada con a institución Amgen, en donde unha investigadora do IARCCUS de Santiago, unha investigadora moi nova, veu, estivo aquí toda a mañán con noso alumnado facendo prácticas de laboratorio, non solamente para ensinarlles o seu traballo, senón tamén para amosar como é o traballo dunha muller investigadora científica. E previamente á parte práctica tivemos unha parte, bueno, como unha especie de conferencia en donde tratamos este tema, porque sí que o efecto Matilda é algo que está aí e que entre todos temos que colaborar para intentar equiparar a muller en todos os ámbitos, pero tamén, sobre todo na ciencia, porque hai moitas mulleres científicas, pero mulleres que teñen cargos de responsabilidade moi pouquiñas. E, bueno, aí estamos. A semana pasada estivo aquí con nós outra muller moi relevante, que é Amparo Alonso, que é a directora do Centro de Investigación do Instituto de Investigación en Inxeniería, en Inteligencia Artificial, que está na Facultade de Informática aquí na Coruña, e tamén é outro exemplo dunha muller. Relevante dentro do mundo da ciencia, pero que Bueno, pois hai que entre todas e todos precisamente pois lograr esa equiparación de todas esas vocacións que saian pois fomentadas. Creo que temos dous bos exemplos, porque temos dúas alumnas que participan na actividade por aí, están con vos, non? Sí, aquí están. A ver, como se chaman? Ana e Celia. A ver, Ana e Celia, hola, bos días, eh? Hola. Con quen falo primeiro? A ver, con Ana ou con Celia? Da igual. No, pois, con Ana, con Ana, por exemplo, Ana. Ana, a ver, cóntanos un pouquiño esta iniciativa que nos contaban as profes. Vos levou moito tempo, moitas horas de traballo participar. Pues sí, lo que decía antes Marta, que llevábamos desde principios de curso para organizar todo esto, estaba todo planeado para poder hacerlo en esta semana, y hicimos un montón de investigaciones, un montón de cosas interesantes en clubes de arte, de ciencias y un montón de cosas para todo saliese al diente, todo perfecto. Pero esto, para que salga perfecto, aí hai que sincronizarse, porque si participades moitos rapaces e rapazas de moitos cursos diferentes e hai varios departamentos metidos, aí hai que ter hai que entenderse moi ben para que saia todo ben, non? Sí, pero, o sea, ya estaba todo ahí planeado para que los profesores tener toda coordinación entre ellos, que todo estuviese bien organizado y planeado para que todo saliese muy bien y no hubiese ningún problema entre medias. Aí, lóxicamente, os alumnos e as alumnas tiveron que cumprir aí las directrices dos profes, seguirlas a raxatabla. Aí non se pode un, porque senón se estraga todo o que está xa aí medido meticulosamente, non? Claro, porque si llega a haber alguien que no hace caso, pues al final acaba saliendo algo mal, sí o sí. Bueno, digo, ti, Celia, coa que falamos dentro dun momentiño, sodes pois, exemplo de dúas das alumnas que participaron, pero participou moitísima xente. Canto alumnado participaría ao mellor? De todos os cursos, non? Sí, casi todo el instituto, tanto de bachillerato como de la ESO. Quenes son os que máis lata dan, os que máis traballan? Ou hai algún así que se escaquea? Os de bacharelato ou os da ESO? A ver, ahora que non nos Pues escoita ninguén. La verdad, eso no lo sé porque yo la mayoría del tiempo estuve en clase, pero sí que hubo mucha participación por parte de todo el centro, tanto profesores como alumnos de bachillerato y de la ESO, de los dos como tal. Claro, íbamos, perdón, interrumpo, íbamos haciendo, bueno, distintas actividades. Por ejemplo, en tercero de ESO, en la materia de lingua galega, leyeron un libro relacionado con el tema. En tecnología hicieron atrezzo, ¿no? Por ejemplo, para, bueno, para hacer, bueno, faroles, no sé qué más hicimos. Ah, el cofre. Sí, cofres, bueno, varias cosas, ¿no? Entonces han sido como pequeños proyectos que hemos trabajado, cada profesor también en sus clases. Y después tenemos el club de ciencia, que están los lunes a la hora de comer, y tenemos también un club de arte, que ya empezamos el año pasado con este club de arte, porque siempre en todas estas cosas que hacemos, da igual de lo que sea, de la ciencia, de Samaín, Entroido, siempre intentamos decorar o participar de alguna manera, y entonces tenemos este club de arte, que son pues 20 alumnos y alumnas, aquí sí que son casi todo chicas, bueno, que también se quedan algunos lunes a la hora de comer para poder avanzar un poco en estos proyectos, porque a veces dentro de un grupo es complicado, porque las clases son cortas, bueno, entonces así, pero bueno, hemos ido trabajando todos. Bueno, eso quere dicir tamén é cada un aporta pois eso, con o seu propio tempo, non? E eso é tamén importante. Andaba Celia tamén por aí, non? Sí. A ver, Celia, hola. Hola. E a ti que te tocou facer, por exemplo? A ver. Pues yo, por ejemplo, en clase de francés estuvimos haciendo redacciones sobre los personajes más importantes de la expedición, como Isabel Zendal o Edward Jenner o también Francisco Javier Balmis. Luego, en el Club de Ciencias estuvimos investigando cómo podían llevar los alimentos en el barco y llegamos a la conclusión de que lo mejor era salazón, ya que se conservaban bastante bien y después de casi un mes o dos que duró la travesía, los alimentos seguían en buen estado. Vamos, que descubristedes un que antes non, con toda a falta de tecnoloxía que temos hoxe, que temos moita, pero antes non a había, que antes se buscaban solucións tamén o máis científicas posible, non? Evidentemente. Sí, y una cosa curiosa es que antes los niños bebían vino diluido en agua. Bueno, pues eso porque tamén. En el barco el agua no se conservaba bien. Eso tamén é curioso, é dicir que aprendedes un montón ao final, non? Sí, y luego en gallego también leímos el libro que comentaba Marta antes y entonces poco a poco, con pequeñas cosas en cada asignatura, pues hemos aprendido cómo fue la gran expedición y pues así pudimos ayudar a montar el barco y dar ideas. Decía a profe ahora que en algúns casos, algúns dos alumnos e alumnas tiveron que aportar un pouquiño das súas horas así libres. Eso tamén hai que reconocelo, non? Sí. A veces en recreos o lo que decía Isa, en las horas de comer también nos hemos quedado a prepararlo y también el taller que comentaba Marta y pues eso, que con la dedicación hemos conseguido este gran proyecto. A ver, que aínda está Ana por aí, non? A ver, pois, sí. Pois, a ver, pásame a Ana un momentiño que tamén a ela lle quero preguntar. A ver as horas que lle dedicou. Hola, Ana, outra vez. Hola. Bueno, a ver, dime. Estuve un montón de también estuvimos, yo estoy en los dos clubes, en el club de arte y en el club de ciencias. Caramba. Y tuve participación tanto como investigando sobre el tema en el club de ciencias y con el decorado todo para hacer la madera y todo en el club de arte. E que é o que máis te costou ou o que máis te gustou das dúas aportacións? Algunha máis complicada ca outra? Te custou máis unha ou te gustou máis unha ca outra? Que estás máis satisfeita? A ver, costó más a encontrar información porque, a ver, pasó hace tiempo ya, entonces había que buscar información fiable, que no fuese inventada, entonces había que buscar en un montón de páginas web, pero por gustar, la verdad me gustaron mucho las dos. Ahora que dices eso das información que fora fiable, hai moitas veces, hai moitas cosas que hai que apartar, moitas cosas que salen en internet cando buscas, e hai que buscar moito e hilar moi fino, non? Pues sí, hay que buscar en distintas páginas, buscar en distintos navegadores para encontrar lo que más se repita, que normalmente suele ser lo que es verdad. Lo que está contrastado, como facemos os que nos dedicamos a esto da información. Bueno, a experiencia positiva, porque así sí que se aprende, home, se aprende tamén nas clases, pero este tipo de actividades supoño que para os rapaces e rapazas é un xeito como que vos motiva máis para estudiar, porque aprendedes cousas, é máis divertido, non? Ou non? Pues sí, la verdad, mejor que estar haciendo deberes en clase, pues es más divertido y más dinámico, pero es más como te puedes relacionar más buscando con tus compañeros un montón de información y cosas divertidas. Bueno, pues a Ana e a Celia vos agradezo que estiverades con nós. Vou a ver ahora si falo coas profes outra vez, vale, Ana, para ver si lles convencemos que sean todas as clases así, vale? Ui, vale. Bueno, é un pouquiño difícil porque, claro, vai ser complicado, sí. Temos un temario, temos uns tempos e, bueno, eso evidentemente. É un pouco unha utopía, pero é certo que con este tipo de experiencias moi prácticas os rapaces ao final aprenden, que é do que se trata. Sí, sí que aprenden. En plástica, a ver, las clases suelen ser también bastante prácticas, ¿no? Trabajamos así, bueno, muchos aspectos que después hemos aplicado aquí, de color, de textura y demás, ¿no? También ha sido un poco, bueno, pues jugar un poco prueba, no sé, probar, confundirse, volver a probar, porque O sea, o método científico ao final, non, Isabel? Claro, porque, por ejemplo, bueno, en tecnología también hicieron con la impresora 3D pues algunos instrumentos de navegación y entonces en plástica le teníamos que dar un efecto envejecido. Materiales teníamos muy pocos, porque no trabajamos con materiales, de hecho, casi todo el trabajo está hecho con cartón reciclado de las pantallas que puso la Consellería hace un par de años. Guardamos los cartones y los usamos muchísimo para hacer muchas cosas, ¿no? Entonces ha sido con muy pocos recursos poder hacer algo que la verdad es que, bueno, es bastante impactante, ¿eh? Por eso, y entonces eso, pues imagínate, pues envejecer, tienes que intentar que esto parezca latón o parezca cobre, buscar en internet. Y experimentar con las pinturas y pintar un poco, pues prueba con la esponja a ver si se le puede dar más efecto de óxido. Entonces, bueno, y al final es que una maravilla, porque ha ido saliendo todo. Tuvimos nuestros momentos de tensión, también, hay que decirlo, que pensábamos que aquello no, pero bueno, muy bien, porque además así también el aprendizaje fue en todas direcciones. Porque hubo veces que los alumnos aportaban también ideas o daban pistas o soluciones, ¿no?, en cosas de montaje, de acabados y demás. Me estades dando ganas de volver ao instituto a estudiar, así que sí que motiva. Pois aquí estamos, eh? Estás invitado a vir a vela, Fran. Ah, sí, porque decía ao principio que vai estar un tempiño aínda para poder vela, non? Sí. Sí, a nosa intención é como, bueno, o resultado gústanos moito como quedou e a nosa idea é que continúe aquí polo menos mínimo un mes e, bueno, a intención é que ata final de curso imos traballar no proxecto, pero a nosa idea é que, si é posible, que quede aquí exposto para que todo o mundo que queira poda velo. Bueno, pues... Bueno, yo de hecho ahora ya es lo que decíamos, ¿no? Que aquí, bueno, nos vamos viniendo arriba, ¿no? Cada día. Entonces, como ha quedado tan bonito, nos ha costado muchísimo el montaje, también da pena, ¿no? Deshacer todo en un mes y meter las cosas en un almacén, ¿no? Entonces, la idea también va a ser, pues, intentar grabar las explicaciones de los niños, que no quede como algo ya efímero, ¿no? O sea, y hacer como un vídeo documental, bueno, iremos viendo. Entre este año y el que viene, por lo menos, tener material grabado y después poder trabajar también en algunas materias lo que es el montaje, la edición y demás. Pois vos agradecemos moitísimo que tiverades pois esas horiñas que ao mellor vos estamos arrancando ou do recreo ou das clases para atender hoxe a Radio Culleredo, tanto a Isabel Aller, a responsable de plástica, como a Marta San Juan, responsable de bioloxía, e tamén as alumnas a Celia e Ana, que estiverades hoxe pois connosco aquí en esta entrevista, pero para que todo o mundo saiba o traballo que fixo pois todos os implicados e implicadas e que merece a pena e que hai que ir a ver a esa exposición. Moitas gracias. Gracias a ti. Enhoraboa por ese traballo. Un saúdo. Grazas.